claro que hai unha riqueza que de momento ainda non se botou má para a explotación e estou seguro de que formando profesionales no tema que podan amosar ben o que a propia riqueza das rías pois vai a dar resultado. A ser instructor de buceo, estoy sacando un mergullo profesional también y nada, espero hacer de un hobby una profesión. Submarina é un proxecto que moita xente estábamos esperando, é unha cousa moi pensada, porque aquí estábamos facendo, por unha parte, o submarinismo de recreo e por outra parte había o submarinismo profesional, o submarinismo do aquicultor, do traballador, de cofradía. Eu son de aquí e se houbera un proxecto para ir a facer unha ruta submarina para ver o fondo, xa houbera ido feitando. Eu penso que todo o turismo que se acerque aquí quererá ou necesitará ver realmente como é a ría. Para min sería unha gran oportunidade, sobre todo tamén, ademais de enseñar a mergullar, poder transmitirlle á xente as necesidades que ten o mar de ser cuidado, de que nós temos que mimar o mar. Para min é moi importante debido a que a miña familia vive do mar, eu vivo do mar, o mar é a miña vida e hai no que coñecer, coidar e sobre todo respetar.